presentamos este programa aos nenos e as nenas porque van ser eles quen collan pois, o testigo, a quen vayan a vivir no noso rural e quen decidan se van a vivir, se van a traballar, se van a manter o noso territorio e tenen que ter eles tamén ferramentas para facelo. E que é mellor para explicarlles o noso rural que a xente que vive do noso rural. Non? É unha oportunidade única para os nenos porque hai moitos que non saben de onde ven un produto básico como é o leite e ao final é algo que están tomando todos os días e está ben ensinarlles de unha maneira diferente e divertida como é o noso traballo no campo no día a día. É necesario, moi necesario que toda a poboación, todos as nenas e os nenos coñezan o que se está facendo, coñezan as potencialidades do rural e vexan que non é unha utopía, que hai futuro, un futuro moi digno, un nivel de vida moi alto, e é iso que queremos que a xente vexa. Que hai que loitar por elo, de logo non vai ser fácil, nada é fácil nesta vida, pero bueno, que se pode conseguir e se ten que conseguir sempre dende a cativada, dende os colexios. Levamos o primer día ca incubadora, explicámoslle un poquinho o que é unha incubadora, como son os ovos, que é unha raza autóctona galega de Mos, que está en peligro de extinción, e ao 21 días volvemos a ir, e os nenos ven como nacen esos pitiños, e dámoslle unha charla e dámoslle un vídeo para que vexan como o que vimos, non? Para nós foi moi bonito e moi significativo porque moita xente, tanto mestres como os nenos, non sabían o que era unha galiña, de onde viñan, como salían. A expresión que ves tanto os mestres como os nenos cando están nacendo os pitos, bueno, ves unha satisfacción tremenda, non?